Hola Xavi, que tal? Ben, o ruido non, é que estou na cafetería. Si, xa sei que me chamaches á oficina, pero que teño activado o multilink de R. Si, está moi ben. É doadísimo. Si, mira, toma nota que te explico. Mira, tens que ir á web de clientes e entras co teu usuario. Vas a servicios contratados e ali entras en multilink. E logo entras en xestión de numeración a carta. E logo aí xa tes toda esa configuración para facer. Pero como ti queiras. Eu o que teño que, mira, cando chamo eu, a ti vai te sair na túa pantalla o meu número fixo. Chame dentro do móvil ou dentro do fixo. E, bueno, podes facelo a viceversa, se ti queres. E cando recibo chamadas, sonan os dous. Se me chamas ao móvil, sonará ao móvil o fixo, se me chamas ao fixo, sonará ao móvil o fixo tamén. Pero tamén podes configurar o que ti queiras. Si, pois, faino, que é super doado e é moi útil. Veña, falamos. Hasta logo, Xavi.